noso patrón. Aínda que a historia, desgraciadamente, repítese, porque as persoas somos os únicos animais que batemos 2 veces na mesma pedra. Non hai que citar exemplos. Agora iniciades os 18 anos, como dicía, esta etapa na que podedes acceder dun modo máis especializado á educación superior, sexa universidade, FP, e se cadra nalgúna familia vos sodes os primeiros en facelo, un orgullo para eles e para todos nós. Todos puxemos da nosa parte, vos os primeiros, por suposto. Constame o voso esforzo, a vosa dedicación, ás veces apurados, pero aí está, e ese esforzo e esa dedicación resultan para nós moi gratificantes. Se xades pioneiros ou non, no voso entorno en accederdes ao ensino superior non podemos nunca esquecer ese papel igualador do ensino público e gratuito como o que imparte o Instituto Castelao. Malia que os tempos nos que andamos non son ou non van ser parecios mellores, sei que queren neutralizar o coñecemento. No voso paso polo Instituto, nuns casos durante 6 anos, noutros casos só 2, como mencionaban antes, coñecestes profesorado moi variado. Cada quen a súa maneira tratou de depositar en vós unha semente de curiosidade e de coñecementos que vai xermolando e acabarán por agromar en campos moi distintos e especializados, pero levades unha bagaxe que vos dota dunha cultura imprescindible para andar polo mundo. A cultura é unha cousa que abre os ollos, dicía un vello mestre da montaña nubesa, se non os abre non é cultura. Por iso, para que teñades os ollos ben abertos ao mundo, no IES Castelao aprendemos os nomes dos ríos, os reis, elementos químicos, idiomas, ecuacións, música, literatura. Pero ademais desenvolvemos moitas outras actividades chamadas complementarias e proxectos en grupos, mediación, igualdade, ciencias, lectura, se cadra igual de importantes, porque un profesorado preocupado por formar persoas preparadas para sair ao mundo non pode obviar que en certas ocasións todos eses conceptos e eses feitos volvense problemáticos, porque nalgúna latitude non nomean os ríos e os mares, senón que pelexan pola auga, pola terra. E se cadra croios contra tanques, porque os reis non sempre son bondadosos nin honrados, porque coa química fabricanse bombas destructivas, porque as linguas non son valoradas como se lles debe. De todas estas cousas da vida tamén hai que falar, e parafraseo un verso dun poeta que estudiamos este ano, dos anos 50 do século pasado, poesía social, Gabriel Celaya, un dos seus versos do poema La poesía es un arma cargada de futuro, para reiterar que eu maldigo la enseñanza concebida como un lujo cultural por los neutrales. Resulta inadmisible que agora se vayan a dedicar fondos e cadra a fiscalizar o profesorado no canto de diminuir a ratio, aumentar o profesorado de apoio, etc. Eu estou aquí porque impartín clase a maior parte dos que hoxe vos graduades, algún xa en primeiro da ESO, os demais en segundo de bacharelato, ese temidísimo curso que para vos xa está superado. Tamén as vosas familias senten alivio porque vos acompañaron seguramente en momentos difíciles e apostaron sempre por vos. Chegastes a fin do voso percorrido no Castelao. A partir de agora desenvolveredes vos en campos diversos, efectivamente, pero todos importantes. E vos tedelo que saber, penso que mellor que ninguén, porque sodes unha promoción enmarcada entre 2 fitos históricos que algún día se estudarán nos libros. A pandemia do coronavirus, que vivimos cando estabades en primeiro da ESO, e o 28 deste mes de abril, o apagamento xeral. 2 circunstancias históricas excepcionais que serven para que vexamos, para poñer de manifesto como todos somos importantes, todas as actividades, os campos e os ámbitos nos que poidades ocuparvos a partir de agora. Todas as ocupacións son útiles e necesarias na sociedade. E as persoas somos seres sociais. Na pandemia, a ciencia, desenvolver unha vacina a toda presa, a tecnoloxía, as aulas virtuais, pero tamén o transporte, a limpeza, a alimentación, foron sectores indispensables. A situación foi outra no apagamento do 28 de abril. A min encantoume ver de volta para casa
en algunhas prazas xente e xente a falar, mozos a conversar, sen esa prolongación da man que é o móvil. Segundo Borges, autor da narrativa hispanoamericana, a mellor prolongación da man é o libro. Podíamos dicir neste caso a escritura. Eu fixen, tive que facer unha pequena compra, aquel día o xefe, máis os empregados afanábanse en ir escribindo en folios o que vendían e os prezos de cada cousa para sumaren a man ou coa calculadora. Nada de tarxetas nin caixa electrónica. Así pois, ciencia e tecnoloxía, letras e artes, música, fisioterapia, educación física, todo é importante. Algúns de vos, tras pasar pola PAU, vais a ver obrigados a cadra un cambio de plans. Permítaseme este mal chiste. A PAU foi un pau. E todo é aborrecemento e crítica contra ela. Certo que é unha proba que precisa unha homoxeneización para evitar desequilibrios entre os distintos territorios. Pero é unha proba, ao meu xuízo, que debe existir, por o seu efecto nivelador entre os centros, e os resultados nunca o contradín. Se cadra, se non podedes ir polo camiño desexado en principio, podedes mirarvos en Castelao, que foi estudante de medicina e logo dedicouse a moitas profesións, outras ocupacións moi distintas, non? Funcionario de estatística, profesor de debuxo, defensor dun ideario político, como parlamentario. Nunca sabemos as voltas que pode dar a vida. E sempre hai unha reviravolta para se cadra volver ao rego. Dicía Manuel Machado, la vida da muchas vueltas y ayer se cayó una torre. Copla de ton popular. Tamén poderíamos citar o seu irmán Antonio. Estou aproveitando para repasar un pouco como xa observastes. Antonio Machado, cando se cumpren 150 anos do seu nacemento. Todo pasa y todo queda, pero lo nuestro es pasar. Pasar haciendo caminos, caminos sobre la mar. Collere despois cada seu camiño, moitos os que pensabades, outros non, pero todos os camiños levan a Roma. Ou, como remata unha copla de sabor popular, buscando lo que non encuentro, encuentro lo que non busco. Neste ano que homenaxeamos a poesía popular que ten toda unha raíz común. Así que nunca claudiquedes, tampouco nese caso. Traballades en desfalecemento, con forza, con gañas e sempre con respecto e humildade no que se fai. Porque a vida é un soño, pero aínda en soños non se perde facer ben, como diría Calderón de la Barca. E xa vou rematando. Para todo o alumnado. A quen vin neste curso case na súa totalidade. Algúns a esas 9 da mañá, das que antes se falaba, non con moita frecuencia. Para todo o alumnado, e vou a remedar un anuncio publicitario que a algún dos presentes lle soará. Para todos, para os máis calados e para os que esbardallan, para os que están diante e as da retagarda, para os máis sensatos e para as máis randas, para os máis mansiños e vos de levar, e para os máis rebeldes que fan rabear, para os que chegan tarde e as que nunca faltan, para as que preguntan e os que menos falan, para os máis atentos e para as que pasan, para as que te atenden e os que dan a bar, para as que se alporizan e para os que achantan, para os que non rin e os das gargalladas, para todos os mellores desexos na nova andaina que comezades. E remato xa. O Instituto Castelao seguirá aquí, firme no seu propósito, e o futuro, o que soñades, agarda por vos. Adiante. E agora sí, unha aperta fonda e longa para todos. Moitas grazas, Sara, polo teu discurso. Foi un placer terte como mestra. Espero que che gusten as flores. A seguinte canción é un clásico, e da que pode que moitos de vos a coñezades máis por TikTok que pola radio. Ou por eses momentos de baixón estudiantil nos que só querías poñerte os cascos, subir o volume e esquecerte dos exames. Sí, Zombie de Cranberries non necesita presentación, pero por si acaso avisamos.
Ven con voces fortes e guitarras moi potentes. Así que preparadevos todos para cantar mentalmente ou non tan mentalmente ese In Your Head a pleno pulmón. Con todos vos, Zombie. Wow, as actuacións de hoxe viñen fortes. Moitas grazas aos compañeiros pola interpretación. Sí, pero bueno, respiremos fondo que agora chega un momento que non necesita de panos, senón de moitos aplausos.
a entrega de diplomas e insignias. Nese momento no que deixamos de ser os de bacharelato a ser os que se graduaron e non saben que facer coa súa vida. Daremos paso aos titores, que irán nomeando os seus alumnos, así que subido ao escenario con calma, nerviosos ou dando volteretes. Así que, con todo cariño e moito orgullo, comecemos coa entrega de diplomas e insignias. Hola. Xa estades todos preparados cos móviles para gravar? Porque comezamos cunha clase que ven moi forte. Estes gañaron o concurso de Portas de Nadal e meses despois sorprenderonos moito e fixonos reír moitísimo co entroido, no que ademais participou a súa titora Mónica. Entón, démolles un forte aplauso a aqueles das martes fáciles e as linguas mortas. Ben, boas tardes a todos. Primeiro, bueno, como titora de segundo EVAC mencionar que si é certo somos os gañadores de todos os concursos. Pero eles xa o saben, elas, porque xa yo comentei eu, son gañadores de outra cousa máis importante e que a nosa madriña mencionou, que é a humanidade. Vale? Para min foi o máis importante de todos eles, esa capacidade humana que teñen, que tiveron de xuntarse co diferentes que eran todos e sorprenderme, vale? Desde aquí simplemente agradecerlles o ter compartido con eles este curso académico e agora empezo xa cos seus nomes. Paula Aido Iglesias, Linet Álvarez Lago, Xomara Álvarez Lago, Antía Álvarez Tillado, Estela Arguín Chagán, Emanuel Xés Barcela Cabello. Simón, Laura Castro Rivera, Candela Castro Simón, Isabela Cisneros, Sergio Costa Sá y García Fernández Morado. Ariadna Ferreira Lamas, Breixo Merino Gómez, Laura Rodríguez Camisero, Xulia Rodríguez Ferreño, Caín Romero Fernández, Sabela Romero García.
Continuamos con Estela Santos Montero, Diego Sobral González e Renata Baz Vallejo. Moitísimas grazas, Mónica, por estar con estes alumnos todo o tempo, apoiándolo, apoiando, en todo, en apoio. Silvia estivo a cargo da clase de D dos seus alumnos ata este momento. O grupo de D é un grupo moi divertido e esperamos que non agochemos diplomas como le van facendo cos seus estoxos todo o curso. Bueno, meus meniños, superastes o que se consideraba o curso máis duro que nunca fixestes, verdade? E fixéstelo moi ben finalmente. Debedes estar orgullosos de vos. Eu estou moi orgullosa de vos. E o que máis me gusta cando marchades, cando o meu alumnado marcha, é que volvades. Así que quero vos dentro duns anos de volta para contarme todos os logros que fixestes. Este ano volvín a atopar algún alumno e fainos de verdade, non só a min, a todos os profes, moitísima ilusión que veñades contarnos pois todas as cousas que estades logrando, vale? Bueno, vou ler xa. Hugo Aldariz Fernández, Antana Avendaño Jiménez, Teo Alonso Torres, Carmen Vasco Rodríguez, André Blanco Fernández. Fabián Carrera Soutullo, María Eduarda Dantas Rodríguez, Raiza de Prado Soto, Brais do Campo Rodríguez, Isabel Esteban Gómez, Antón García Pobre. Natalia Ribeiro de Araújo Conde, Lidia Marcos Maya, Lucía Marino Carballo, Nerea Alfredo Rodríguez, Luna Mosquiaco Domínguez, Marcos Ortón Vázquez.
Demos paso agora aos nosos compañeiros de CER, un grupo heteroxéneo que acolle tanto a rama de ciencias como de sociais. A mans da súa tutora, Chus Suárez, e que, a pesar das súas diferentes ambicións, sempre souberon manterse como grupo. Así que, un gran aplauso para este grupo. En segundo bacharelato C non gañamos ningún premio, pero somos un grupo ben xeitosillo. Nora boa o meu alumnado, que o quero moitísimo, que vos levo no corazón, e nada máis. Simplemente boa sorte a partir de agora e vos esperamos no Castelao, como decimos todos. E procedo a ler os nomes. Selene Abalde, Lucía Blanco Sánchez, Fernanda Victoria Coutinho, Sofía Daniela de Sousa, Nayara Espejo Vázquez, Sofía Gallego Alonso. Sí. Seguimos con Leire García Navia, Andrea Gil Piñeiro, Blanca Hernández Marcos, Marco Iglesias Lucián, Sofía López Fernández. Laura López González, Carolina Menéndez Vázquez, Noel Pablo García, Diego Pereira, Borja Rivero González. Daniel Sousa Fernández, Aniluz Zulbarán e Claudia Vázquez.
durante eternos recreos e todas as actividades posibles. O seu titor e profesor de bioloxía Diego nombrarados un por un. Un forte aplauso para o bacharelato biosanitario. Bueno, nosotros tampoco ganamos ningún premio, pero somos el bachillerato de segundo B de buenos, bonitos y biosanitarios, como dijo Aline. Y bueno, como dijo Silvia, a ver si nos venís a visitar cuando estéis en la carrera o trabajando, porque siempre nos da una alegría que vengáis y nos contéis cómo os va. Bien, paso a nombraros Nicola Alonso, Alessandra Alonso, Mauro Álvarez, María Paula Ruino, Amadeo Arias y Pablo García. Continuamos con Pablo Bermúdez, San Carrera, Ainhoa García, Sara González, Brandon González y Lucía González. Yago González, Diana Lavar, Sandra López, Alicia Melón, Iria Mera, André Patos y Paula Peláez. Continuamos con Ruth Pérez, Mariña Reboreda, Robert Ríos, Luna Rodríguez, Alejandro Rodríguez, Elba Lucía Rodríguez y Santiago Soler. ¡Elba, preciosa!
E rematamos con a cargo de Belén Villar, que mentres eles resolvían integrais, os demais resolvíamos as vidas. E diredes, por que non seguimos a orde lóxica do abecedario, empezando por A e rematando por E? Pois porque Hugo Alonso Taboada e Martín Ruiz Juncal tiveron que ir a recoller o premio da Megapau, xa que foron dous dos mellores expedientes de Galicia na Pau. Entonces, recibamos entón a clase de Cerebrín de Ciencias. Yo simplemente quiero darles las gracias a segundo de bachillerato A por haber sido pues una tutoría muy fácil, que eso para los que somos tutores pues sabemos lo que significa. Y bueno, sobre todo darles las gracias por la buena educación y saber estar que han tenido durante todo el curso y el gran esfuerzo que han hecho en todo este curso. Así que gracias y enhorabuena. Bruno Alonso Álvarez, Hugo Alonso Taboada, Marcos Araujo Balado, Marta Benavides, Joel Blanco Lores y Antía Bollosa Santoria. Laura Cajigas Macias, Denis Caldas Díez, Juan Correa López, Noel Dios Costas, Ailén Domínguez Rillero y Pablo Caro Ballesteros. Franco García, Clara González Herrera, Pablo Lago Prieto, Carlos Lago Rodríguez, Pablo López González, Marco López Muñoz. Nicolás Lorenzo Rodríguez, Brais Mariño Figueiredo, Héctor Miguel Ambrosio, Julieta Núñez Marquisio, Anxo Pereiro Fernández y Carlos Pérez Macho. Y por último, Ainara Pérez Pose, David Rodríguez García, Martín Ruiz Juncal y Álvaro Vázquez Verísimo.
Que bo que xa temos os nosos diplomas. Pois sí, despois destes 2 anos tan difíciles xa era hora. Ben merecidos que están. Foron os 2 anos máis difíciles de todas as nosas vidas. O bo é que xa chega o verán e será o mellor das nosas vidas. É certo, por fin chega o verán, o descanso tan desexado desde que comenzamos o curso. Unha vez entregados os diplomas a todo o alumnado que nos acompañou estes anos, é hora de repartir os premios. É verdade, os premios aos mellores expedientes deste curso. E como é tradición, entregaremos 2 curuxas que representan o esforzo, a sabiduría e a audacia destes 2 compañeros. Un forte aplauso para Martín Ruiz Juncal, mellor expediente do Bacharelato de Ciencias, e para Reixo Merino Gómez, mellor expediente do Bacharelato de Letras e Sociedades. Para pechar a lista de anécdotas, veremos ao noso compañeiro Álvaro sacar un coello dunha chisteira. Ou quizáis facer aparecer alguén da nada. Pero como aínda non o sabemos, imos comprobalo. Adiante, Mago Álvaro. Muy buenas tardes a todos, me presento, mi nombre es Álvaro y hoy no vengo solo como graduado, sino que también me va a hacer algo distinto, un poco de magia. Este juego va dedicado a Harry Houdini, que para quien no lo conozca, era uno de los mejores escapistas del mundo. Os pongo un ejemplo. Lo encerraban en una caja, lo encadenaban, lo tiraban al mar y a los pocos minutos estaba andando como si nada por el puerto. Yo no me voy a meter en una caja, evidentemente, porque no llego tan lejos, pero vamos a hacer algo parecido, con una simple baraja de cartas. Si quieres salir, ahí está. Para hacer este juego voy a necesitar la ayuda de una persona del público. Así que bajaré ahora por las escaleras y a ver quién es el afortunado. A ver, hola Carmen, que le encantas, ¿eh? Muy bien, Max. Pues... yo creo que me voy a quedar contigo. ¿Te animas? ¿Cómo te llamas? Alberto. Encantado, Alberto. Un fuerte aplauso para Alberto, por favor. Alberto. Así también se llama mi primo, fíjate. Bueno, Alberto, te cuento. Quédate aquí un momento. ¿Dónde está? Allí está. Porque va a ser una magia mezclada con la tecnología.
Ya que hoy en día está tan de moda la inteligencia artificial y tal, pues vamos a hacer una mezcla. Ahí está. Perfecto, Alberto. Pues mira, tengo aquí una baraja de cartas, ¿vale? Totalmente encarnada, como Houdini lo hacía, para que veáis que se parece un poco. Y yo voy a hacer lo siguiente. Uy, silencia al micro, no vaya a hacer. Ahí. Cosas del directo, tranquilos. Yo voy a deslizar la baraja y necesito que me digas para. ¿Vale? Entonces, te vas a tener que fijar en la carta que queda por encima. Y el público, para que también seáis partícipes, os la voy a poner aquí en la cámara. Yo no voy a saber nada. Yo siempre voy a dar de espaldas a la pantalla para que todo sea un completo misterio. Entonces, Alberto, ¿preparados? Yo no estoy preparado. A ver. Va, venga. ¿Preparado? Yo no, espera. Distancia. Va, venga, ahora sí. En el momento que me digas para, le doy, ¿vale? 3, 2, 1. Un poco más rápido, hombre. Venga, otra vez. 3, 2, 1. Perfecto. Yo no miro nada. Quiero que te fijes bien en la carta que está ahí encima. Y ahora, para vosotros, para el público, lo vais a ver en la pantalla. Yo no miro absolutamente nada. De hecho, estoy viendo ahí a Pilar con una sonrisa encantadora. Perfecto. Pues la vamos a... Ahí está. Como dije antes, Harry Houdini cogía y desaparecía de la caja. Entonces, como evidentemente no estamos en una caja, vamos a intentar hacer algo parecido. Vamos a hacer que la carta que eligió Alberto y que todos visteis desaparezca. Para ello, Alberto, necesito tu ayuda. Necesito que soples a la vez que yo. ¿Vale? Voy a hacer así, 3 toques y soplas. ¿Vale? ¿Estamos todos preparados? Venga. 1, 2 y... Ahora. Y 3. ¡Sopla! No os lo creéis, ¿a que no? Pero sí, ya está. Porque quiero que... Carlos, por favor, ponte por aquí con la cámara. Y tú, Alberto, acércate. Voy a ir pasando carta por carta. Y quiero que te fijes si verdaderamente la carta está. ¿Has visto la carta, Alberto? ¡Perfecto! Pues un aplauso para Alberto. Pero aquí hemos acabado todo. Porque yo, aparte de hacer desaparecer la carta y hacer un juego parecido con la baraja de cartas, ya si quieres, Carlos, puedes irte. Un aplauso también para Carlos, por favor, un gran presentador de esta noche. Vamos a hacer lo siguiente. Yo lo que sí puedo hacer, y soy capaz de hacer, es predecir qué carta eligió Alberto. Entonces, vamos a hacer lo siguiente. Necesito que todo el público, estad atentos, todo el público pensando en la carta que Alberto eligió. Y tú, Alberto, por supuesto, también piénsala. Ay, Andrea, piensa. No que me ven estos. Piensa, ¿eh? Perfecto. Lo vamos a dejar por aquí. Porque hasta el final de la actuación no creo que lo vaya a utilizar. Eso sí, hoy en día está muy de moda la inteligencia artificial. ¿Conoces, por ejemplo, ChatGPT? ¿Alguna vez lo has oído, pero nunca lo has utilizado, no? Bueno, pues ChatGPT, siento decirlo mucho a los profesores que estáis aquí delante, pero nos ha salvado medio curso, O sea, a mí me ha hecho la cantidad de trabajos, pero sin exagerar, Yo ahí lo dejo. Pero bueno, a algunos se los ha arreglado, a otros no, pero aún así no pasa nada. Por favor, demos un fuerte aplauso a ChatGPT.
Perfecto. Así que nada. Esto acaba de ser inaudito, Alberto. Te doy la enhorabuena porque los dos juntos hemos conseguido que los profesores den un aplauso a su peor enemigo, Esto es calidad. Así que nada, vamos a hablar con el ChatGPT. Hola Chat, ¿estás ahí? Es que estoy en mi graduación y necesito que me ayudes. A veces tarda por la conexión. Ahí va. Hola, sí, estoy aquí y listo para ayudar. Bueno, ¿cómo estás? Muy bien, aunque un poco nervioso. Nunca me habían invitado a una graduación. Pero un saludo a todos. Bueno, Chat, necesito que me ayudes con una cosa. Con un juego de magia. Me encanta. Aunque tengo que decir que normalmente hago deberes, esto parece que puede ser mucho más divertido. Perfecto. Pues mira, Alberto ha elegido una carta, ya se ha decidido. ¿Crees que puedes encontrarla? Bueno, soy bueno con datos, textos, idiomas, pero adivinar cartas, eso ya es magia avanzada. Bueno, no pasa nada. Sea como sea, dime, ¿en qué parte del teatro puede estar esa carta? Si así lo deseas, lo intentaré hacer. Empiezo con los cálculos cuánticos, conectando con la energía mística de la sala. Ahora, creo que ya lo tengo. Según los datos analizados y gracias a los apuntes de física cuántica que en su momento me pasaste para que te hiciera un resumen, puedo tener la certeza de que la carta está entre el público. La carta está en la fila 8 a 113. Fila 8 a 113. Vamos por aquí. Acompáñame, Alberto. Fila 8 a 113. Un asiento, mira, creo que lo han enfocado por allí. Vamos por allí. Un asiento que ha elegido la inteligencia artificial. Esto es inaudito, vamos. Esto en la banda 5G debe de ser increíble. Fila 898. Fila 8 a 113. ¿Te puedes levantar un momentito? ¿Cómo te llamas? Manuel, un fuerte aplauso para Manuel. Perfecto, Alberto. Necesito... Ponte por aquí, Manuel. Ay, perdón, de verdad. Perfecto, Alberto. Necesito que intentes buscar la carta. Vamos a intentar buscar. Por ejemplo, por abajo. Por aquí. No sé dónde puede estar. Perdón, ¿cómo te llamas? Marisa, un fuerte aplauso también para Marisa. No sé. Por aquí, no sé dónde puede estar. Aquí. Atención, ahora ya puedes sentarse, Manuel, sin ningún problema. Ah, no sé, eso poneros vosotros de acuerdo, yo no digo nada. Perfecto. Manuel, ya se me cruzan los cables. Alberto, quiero que te fijes que, perdón, estoy intentando que esto es un nervio terrible. Quiero que te fijes, la propia carta tiene igual que las cartas de allí. Ahora sí, Manuel, ¿cuál era tu carta? Pues chicos y chicas, padres, madres, abuelos, abuelas, efectivamente, la magia hoy ha funcionado. ¡El 7 de corazones! Un fuerte aplauso para Manuel, para Alberto, pero lo único como regalo si quieres te recuerdo es que ya puedes tomar asiento si quieres, sin ningún problema, ven por aquí, acompaña. Pero es que esto aquí no ha acabado, porque no sé si recordáis que al principio de todo yo hice una predicción, porque yo dije que era capaz de hacer una predicción. ¿Tú, Silvia, crees que fui capaz? Por supuesto, eso no lo dudes. Así que nada, efectivamente a veces la magia funciona y mis predicciones no fallan, porque efectivamente tenemos el 7 de corazones, fila 8, asiento número 13. Muchas gracias. Antes de irme,
daros las gracias por haber colaborado todos juntos. Muchas gracias, Alberto, muchas gracias, Marisa, muchas gracias, Manuel. Y nada, espero que sigáis disfrutando de esta pedazo graduación que tiene un mogollón de trabajo por detrás y eso no se ve. Pero bueno, lo más importante de todos y de todo es que recordad, la magia no solo está en las cartas, sino que también en los momentos que juntos vivimos. Muchas gracias a todos. Seguimos avanzando neste acto de graduación e agora imos con un dos momentos máis esperados, o discurso da alumna representante. Unha voz que, sen falar por todos individualmente, porque eso sería imposible, sí que nos representa como grupo, como promoción que compartiu estes anos. Agora vai tomar a palabra Julieta, alumna de CEP, que moitos compartimos excursións, traballos e clases. E ainda que non todos a coñecemos de preto, si sabemos que lle puxo moitísimo esforzo a isto de ser alumna representante. Así que, sen máis, deixámonos con ela. Con vos, Julieta, alumna representante da nosa promoción. Hola, vale. Bueno, Álvaro dejó ahí el listón muy alto, así que... Bueno, bienvenidos familias, profesores, amigos y sobre todo compañeros y compañeras. Ainda me lembro de cando en primeiro nos dixeron que segundo era un curso moi duro e que debíamos prepararnos. Moitos tomámoslo a lixeira, eu a primeira, porén nas primeiras semanas decatámonos de que ían en serio. Segundo non foi unha festa, sino máis ben unha guerra contra o sono, o tempo, e esa mítica frase, isto entra seguro, e no examen entraba de todo, menos iso. Segundo non foi unha festa, senón máis ben... non, lo acabo de decir, perdón. Polo camiño aprendimos grandes leccións, como que os recreios, máis que descansos, eran terapias grupais. Que se o profesor dicía que faltaba pouco, era porque ainda faltaban 3 temas por dar, mínimo. E, además, desarrollamos la habilidad sobrenatural de entregar os traballos a última hora. Sempre. Superar estes 2 anos non foi doado e non teria sido posible sen o apoio da xente que nos acompañou, que estivo con nós nos momentos malos e malos, porque moitos vos non o veron. Así que, hoxe vai por eles. Grazas ao profesorado por cada clase na que parecía que nos falades en chino. Por cada bronca por faltar a clase porque teníamos que estudiar. Algunos, e por non sair correndo cando aparecíamos con dúbidas segundos antes dos exames. Fostes os nosos héroes en capa, pero con boli vermello. Entre agobios, nervios e excusas creativas sobre por que non tiñamos os deberes, guiástesnos e apoiástesnos incondicionalmente. O pouco temario que lembramos non será o único que le demos para o futuro, xa que foi só unha pequena parte da pegada que deixades en nós. Grazas tamén ás familias, cuxa paciencia merece un monumento. Perdoade as nosas malas caras, o mal humor e este cuarto convertido en zona de guerra ante esta pau. En cada ti podes deunos forzas para seguir adiante, aínda que xa non pudiésemos máis. E iso vale máis que calquera nota. Así que este logro tamén é vosso. Tamén quero agradecer aos meus compañeiros e compañeiras que entre apuntamentos compartidos, memes e dúbidas ás 2 da mañá sobre que ia entrar no exame, formamos algo máis importante e máis bonito que unha simple clase. Forxamos amizades. Sempre había alguén que dicía, eu tampouco levo ben, aínda que logo sacase un 10. E aínda que non axudase ao estudo, axudaba a moral. Así que, grazas por facer deste curso algo inesquecible. Con isto remata unha etapa e comeza unha nova. O que aprendemos aquí vai moitísimo máis alá dos libros ou dos exames, porque aprendimos a confiar en nós mesmos. Non somos as mesmas persoas que comenzaron este camiño, agora sabemos que somos capaces de avanzar, aínda que todo se viña abaixo.
Medramos como persoas sen decatarnos, e aínda que o camiño non foi perfecto, foi real. E iso é o que realmente importa. Desíxovos toda a sorte do mundo no futuro que vos espera, e estou segura que será tan brillante como a vos. Quero vos, moitas grazas. Bueno, muchísimas gracias, Julieta, por este discurso tan emotivo que nos has dado y por representar a nuestra promoción. Ahora vamos a dar paso a Miguel Álvarez, que é o presidente do AMPA, estivo colaborando co centro durante moitísimos anos, mellorando así a nosa calidad educativa. Tamén é padre dunha das nosas compañeiras, Antía. Bueno, un gran aplauso, por favor. Gracias. Boas tardes a todos e a todas. Meu nome é Miguel Álvarez e son o secretario da Xunta Directiva do AMPA e do IES Castelao. Primeiramente, quixéramos agradecer dende a AMPA ao equipo directivo do IES a súa invitación a esta ceremonia de graduación de segundo de batch e, así mesmo, toda a súa colaboración durante este curso académico 24-25 para levar a bo porto todas aquelas iniciativas que dende a AMPA fixemos cara a toda a comunidade educativa e a súa predisposición para escoitar e colaborar cos pais e nais que formamos a AMPA. Seguidamente, darlle unha noraboa e felicitación enorme a todos aqueles mozos e mozas que hoxe rematan a súa trayectoria no IES Castelao, cun gran esforzo e traballo, e acadan o seu título de bacharelato. Despois de 4 anos de cursar a ESO e 2 cursar o bacharelato, que abren as portas dunha nova etapa da súa vida tamén ilusionante, chea de novas metas e obxectivos como a persoas que forman parte dunha sociedade e que terán que seguir os pasos dos seus pais, nais, titores, profesores, etc. Neste punto, quixera salientar que cando eu rematei os meus estudos de COU naquel antigo IES Castelao, alá polo ano 1989, en España o número de persoas que entraron nas universidades foi de 1.100.000 aproximadamente. E o curso que hoxe termina matriculáronse na universidade en España case 1.800.000 persoas. En formación profesional había uns 782.000 alumnos naquel ano 1989, mentras que neste curso 24-25 houbo aproximadamente 1.100.000 alumnos. O que quero trasladar é que a formación das persoas no transcurso destes 36 anos que pasaron foi progresando a medida que o país tamén progresaba nas súas cotas de benestar social e melloras no eido educativo público. Podemos deducir que o progreso atópase nas posibilidades de formación equitativas da sociedade e noutro piar básico da educación pública que é o pensamento crítico. Porque estudar ou formarse non pode quedarse na mera adquisición de conceptos e datos. Ten que ser, como dicía Castelao, un pobo que non sabe escribir nin ler é un pobo escravo. Xa que a educación é a base da liberdade e da emancipación. Neste tempo que nos toca vivir, no que parece que a inmediatez das redes sociais, a falta de espírito crítico e o fanatismo, os chamados haters, nos aspectos sociais, políticos, religiosos, sobre todo, fan máis imprescindível que nunca introducir esa ferramenta do pensamento crítico e da análise, para poder discernir entre esa realidade virtual ou inmediata e o que realmente está a acontecer, xa que estamos nunha etapa de fake news ou verdades sen contrastar. É por elo que sexa o que vaiades facer, ese ten que ser o mellor agasallo que os podedes levar para a vosa vida posterior, ademais da capacidade de diálogo con aquel que pensa diferente a un mesmo. Polo tanto, a formación académica que rematades agora non pode ser utilitarista ou de formación de persoas que traballen con fin materialista únicamente, senón que ten que ir máis aló, mergullándose no espírito crítico, na análise e no diálogo que é o único modo de ser curioso e que fai avanzar todos os descubrimentos ou as novas ideas que surden en todos os eidos da vida.
Os pais e nais de todos vos agardamos que iso tamén sexa o que os profes vos xasan trasladado. Outra cuestión importante que penso que os levaredes son as amistades dos compañeiros nesta etapa irrepetible do ISTI. Como decía a gran cantante chilena Mercedes Sosa, cambia, todo cambia. Todo nas nosas vidas cambia, pero o amor e a amistade que os tedes, iso agarde o que non cambie. Botar a vista atrás e lembrarse, despois de 40 anos, de moitos amigos e amistades que o maior inda continúan, os momentos de risas e ledicias vividos no ISTI, iso sí que é levarse un gran tesouro. Para rematar, lembrar a todos os presentes tamén que o asociacionismo con fins sociais como pode ser a AMPA, da que despido este curso en a que en diferentes etapas educativas en diferentes cargos levo máis de 18 anos, é unha ferramenta de participación democráticamente establecida para calar melloras no eido do ensino público, reivindicando dereitos e tamén obrigas ás administracións que teñen as competencias, para ter cada vez máis un ensino público de calidade, inclusivo, equitativo e que forme persoas de pensamento crítico, curiosas e non fanáticas. Moitas gracias da parte da AMPA. Primeiro que nada, moitas grazas, Miguel, polas túas bonitas palabras. E agora ven un temazo que todos coñecemos a perfección. Sí, é desas cancións que todos escutamos alguna vez pensando, vale, hoxe estou en modo protagonista triste, deixádeme. Pero que ninguén se asuste, que non vimos a deprimirnos, todo o contrario. Agora ven unha canción que vos vai encantar. Así que agora soará Creep de Radiohead. En dramas, pero con moita clase. Dentro música.
Wow, creo que falo por todos cando digo que esta actuación foi espectacular. Sí, a verdade, grazas ao grupo de música por deleitarnos con este temazo, Creep de Radiohead. E agora chega un momento moi especial. Vainos dedicar unhas palabras a alguén que estivo acompañándonos durante todo este curso. Alguén que viviu con paciencia cada unha das nosas idas e vinidas. Incluso cando montábamos escándalo polos corredores do pasillo ao volver do recreo, como se non estuvésemos preocupados polos exámenes. Que se fora por él, daríamos todas as clases en galego e tamén ata o recreo. Con todos ustedes, a persoa que estivo ao frente de todo isto, con moito compromiso, moita calma e, por suposto, moito galego. Un forte aplauso para o noso director, Cándido. Boa tarde a todas e a todos, familia, profesorado, persoal non docente, membros da AMPA, compañeiros e compañeiras, pero sobre todo a vos. Boa tarde a todos vos, alumnado da 55ª promoción do IES Castelao. Vos sodes hoxe o centro deste acto que agardastes con longa e moita paciencia. E permitídeme que, como director, vos fale non só dende a responsabilidade do cargo, senón tamén dende a emoción compartida de quen ve con inmensa alegría a colleita do esforzo. E só adianto, e perdoádeme pola segunda clase de literatura logo da clase de literatura de Sara, polas pequenas cousiñas que vou comentar. Celebramos hoxe o final dunha etapa. Asemade tamén un comezo. Tomade un intre para respirar, mirad atrás con moita gratitude, e logo seguide navegando. Este paradoxo é a esencia da vida. Todo remate anuncia un novo inicio. Fixadevos, cada un de vos hoxe contribuiu a convocar aquí a case 500 persoas para asistir a este rito de paso. Un deses momentos que, sen sabermos moi ben como, queda grabado na memoria, para sempre, e ninguén esquecemos. Pídovos que leades poesía. A un dos meus autores favoritos, se me permitides a suxestión, a Rilke, que como el se aventurou nas súas cartas da adolescencia, dicía: o futuro está entre nós, moito antes de que aconteza. Nestes anos compartimos aulas, recreos, erros e acertos, tamén risas e lágrimas, tensións de exames, conversas nos corredores, algún que outro parte, confidencias e grandes acontecementos de talla mundial. Momentos que xuntos forman unha historia, a vosa historia, pero tamén a nosa, porque xa engadistes outro tomo á crónica do IES Castelao, que despois a Sara lle tocará catalogar na biblioteca do centro. Durante estes anos fostes deixando de ser espectadores do mundo para comezar a formar parte dele. Fostes abrindo os ollos o que hai máis aló dos vosos marcos iniciais de cando comezastes no IES Castelao. Ben seguro que aprendestes matemáticas, historia, física, lingua, filosofía. Sí, pero tamén aprendestes a convivir, a escoitar, a protestar con sentido, a defender as vosas conviccións, a traballar en grupo, a respetar as diferenzas. Aprendestes, nunha palabra, a ser cidadáns. Porque iso é o valor que ten a educación, unha das máis profundas viaxes que percorremos o ser humano. Agora, toca vos deixar a casa para enfrontarvos a outra etapa desa viaxe nun mar incerto. Pero quero que lembredes unha cousa. O instituto foi o voso fogar. Para algúns, como comentastes, 2 anos, para outros 6. Aquí aprendestes a superar tempestades, a loitar contra ciclopes e mesmo contra a furia de algúns deuses, que somos aquí os vosos profesores. Mirad ao vosso redor. Lograstes acadar a vosa aspiración. Rematastes outra etapa máis, o bacharelato.
Remastes contra os ventos, resististes e avanzastes, porque neste percorrer é onde está o vosso verdadeiro valor verdadeiro. Se vos preguntase a cada un de vos o que significou esta etapa, ben seguro que atoparía diferentes respostas. Pero para definir segundo de bacharelato, podería tirar un dos versos da Divina Comedia de Dante, que di así: No medio do camiño da nosa vida atopeime unha selva escura. Quen non se sentiu así algunha vez durante este curso? Confuso, sobrepasado, canso, farto dos libros e de escoitar día sí e día tamén a tan terrorífica palabra pau. Como a Dante, vos tamén vos guiastes pola razón para atravesar esa selva oscura, acompañados dos guías fantásticos que están hoxe aquí, e unido as palabras e os silencios leváronvos ata a meta. Permitideme tamén un inciso. Gustaríame agradecer fondamente ao profesorado e ao persoal non docente todo o seu traballo, moitas veces invisible, pero sen el nada disto sería hoxe posible. Eles son os que manteñen este barco a flote, perdón. Eles son realmente o verdadeiro valor do IES Castelao. E tamén a vos, familias, grazas pola confianza, pola paciencia, polo apoio e pola enerxía depositada ao longo de todo este curso. E agora, volvo a vos. O saber non é un fin en si mesmo, é un camiño cara á liberdade. E eu non podería rematar este discurso sen nomear, como non, a Castelao. O noso nome, o do voso instituto, a nosa identidade. El xo dixo sen rodeos: non basta con que os povos teñan cultura, tamén teñen que ter conciencia. E esa conciencia nace hoxe aquí, nos centros públicos, onde cada quen ten dereito a ser e a saber, a pensar e a falar. Falo por todos e digo que hoxe sentimos unha fonda satisfacción por contribuir á sociedade con 153 mozos e mozas comprometidos, libres e conscientes. Todos e todas vos sodes o noso porvir. Agora escolleredes camiños diferentes, universidade, ciclos, traballo, de diferentes ramas, arte, ciencias, letras. Tal vez cambedes de ruta varias veces, é normal. Non vos sintades culpables por iso, o camiño non é recto. Non existe unha única maneira de construir unha vida. Pero sexa cal sexa a vosa escolla, non renunciedes nunca ao pensamento crítico, á sensibilidade, ao compromiso co común, co público e, sobre todo, ao coñecemento. Tampouco vos deixedes levar polas presas, nin polo ruído, nin polas apariencias da superficialidade. Guardade tempo para ler, para crear, para escoitar e para estar con quen vos queirades, porque iso tamén é vivir. E nunca esquezades que a aprendizaxe non está na chegada ao peirao, senón durante a travesía. Levade con vos o que aquí recibistes e deixade tamén en nós algo do que sodes. Pídovos que, como Ulises, volvades a Ítaca, volvades ao Castelao, o que é para sempre a vosa casa, o voso fogar. E vídenos contar as vosas aventuras, porque aquí sempre ides a topar a familia que agarda o mariñeiro embarcado, o abrazo que necesitedes para entrar en calor, ou o consello de quen só desexa o mellor para vos. Non vos quero aburrir máis, porque hoxe é día de festa, e agora toca vos cantar, bailar, cear e tamén desfrutar, pero con sentidiño. Pero só me gustaría que lembrarades as últimas palabras que vos quero pedir e que din así: que o voso andar deixe pegada, que o voso paso sexa semente, que o mar vos leve lonxe, sen esquecer nunca de onde vides. Grazas.
Vimos ao noso director dar un discurso moi emocionante. E ainda que sei que isto está facéndose longo, agora toca un momento moi emocionante. Exacto, imos ver unha recopilación dos momentos máis importantes e emocionantes destes cursos, onde seguramente cae alguna bagua pola morriña. Damoslle paso aos distintos vídeos de cada clase. E, por favor, non teñades vergonza en pedir panos aos vosos compañeros. E lembrade, o maquillaxe non sempre é waterproof. Aló, me llamo Cristina, me llamo Cristina. Pero me puede repente bailar. Está sonando la música de fondo, le meto prisa que le quiero tirar. Entramos juntos pero poco valorado. Me va pa' casa cuando llega las 3. Pero en tu casa ya eres la excepción. Si la próxima canción te la bailas conmigo, me dijo una mamá. Vimos toda la y sabiendo que te sacaba mi corazón, mandaba algo como con las ojeras de la noche de ayer, pero me puede lo después bailar. Está sonando la música de fondo, le meto prisa que le quiero tirar. Entramos juntos pero poco valorado. Me va pa' casa cuando llega las 3. Pero en tu casa ya eres la excepción. Si
Si la próxima canción te la bailas conmigo, me dijo una mamá. Y con todo lo que y sabiendo que te sacaba mi corazón mandaba loco. Si fuera por mí, me habrían quedado en ese olvido junto a ti sentado para toda la vida, para toda la vida. Con las ojeras de la noche de ayer, pero me puede lo repite bailar. Está sonando la música del fondo, le meto prisa que le quiero tirar. Entramos juntos pero con valorar. Me vamos a casa cuando llega las 3, pero en tu caso ya es una excepción. Si la próxima canción te la bailas conmigo, me dijo una mamá. Y con todo lo que y sabiendo que te sacaba mi corazón mandaba loco.
Que lembranzas nos traen estes vídeos, cheos de alegría e son as persoas máis importantes nestes 2 anos tan difíciles. Para deixar ao lado a nostalgia, continuamos coas actuacións. Non podemos quedar con esta tristura que deixaron os vídeos. Hai que poñerlle un toque máis desenfadado ao final, algo de música, diversión e menos solemnidade. Temos o honor de presenciar un mix de 2 cancións que se complementan dunha maneira inquirible. Son diferentes, pero xuntas funcionan de maravilla. Un pouco de enerxía, un pouco de emoción e moitas ganas de pasalo ben. Así que nada, se queredes cantar, cantade. E se non, ou polo menos moved a cabeza que non custa tanto. Ahí entramos.
Queríamos pedir que suba nuestro profe de música, Josefa, porfa. Son maravillosos, nada máis. Vale. Grandes artistas, eu non fixen nada. Así dá gusto traballar. ¡Palestina libre!
Pois, bueno, con isto por fin chegamos ao final da ceremonia. Foi unha viaxe de emocións, risas, recordos e máis algunha vagoa ben aborchada. Pero, neste momento, moitos de nós temos unha cousa en mente. A cea. Bueno, a cea é esa asignatura pendente. A festa. Se merecemos algo esta noite é celebrarlo como só non sabemos. Así que agora é a hora de poñerse cómodos ou aínda máis fermosos e disfrutar este día. Porque se algo nos gañamos despois de todos estes anos, é unha noite para lembrar. Moitísimas grazas. Grazas por formar parte desta viaxe. A todos os alumnos, profesores, amigos, abuelos, padres, madres, todos os que estades hoxe con nós. Foi unha honra compartir este escenario e estes anos. E agora quero invitar a que suban ao escenario todos os presentadores. Xa que é o momento de gozar, cear e dalo todo na pista, merecémolo todos. Pero hai que esperar, chicos. Aquí falta alguén. Quero invitar a subir ao escenario a todos os graduados de segundo de bacharelato que estades hoxe, que os lo merecedes, que isto é por todos os vosos logros, todo o que conseguistas. Este é a vosa foto, o voso momento e o voso aplauso. Subide todos. Miren, poñemos guapos porque íbamos a sacar varias fotos, así que arreglarnos de camino. Un aplauso, por favor, que van a subir. Lo que quieren contar es a nuestra hija. Se dice que tengo los instrumentos para allá porque falta que ahí. Oye, y la última historia que contaba es súper fuerte. ¿Os subieron? ¿Y por qué vamos a subir todos? Si no entramos en la calle. Yo voy a empezar detrás, la verdad. Que no te conozco. Nada. Que parece. Qué vergüenza. Hola, chicos. Lauri. Una hora ya dije yo, a ver si me colaboro con la pepina. Solo sale una y Que te quedas atrás por ahí. Y te despliegues. No, literal. Habrá que hacer nada.
Sí, me perdí. ¿Pero qué pasa por donde bajaste? Yo quiero buscar a mi madre. Quería buscar a mi madre. Mira cómo te dura. Hola, Hola a todos. Estoy muy ocupado. Necesito que suban los alumnos de segundo de bachillerato de dedo, por favor. Aquí, ya, ahora. Casi no se te veía en la foto, estoy subiendo a este. Da igual. No viene. No iba a venir, estaba muy ocupado. Deja de comprar. Yo tenía la cara. Segundo bachillerato de, por favor, Marcos, te veo, Rey. Tía, venga. Ahora voy a buscar a Marta. Vale,